O concello de Oza. A Madosa, a Xubias, a Moura, Monelos, Palavea, os Castros... Nomes que levan a pegada da historia do que noutro tempo foi o concello de Oza. A poboación que sumaban as 4 parroquias de Oza nese ano 1836 ascendía a 5.167 persoas. Tratábase dun concello labrego e mariñeiro, con moi escasa industria. Falamos dunha época na que a pobreza estaba moi estendida. Paseo. No, precioso. Que paseo, era o camiño, déxate de paseo. Bueno, era paseo. Que antes salía polas tardes, os domingos a pasear. Isto é un camiño, efectivamente, para a Ponte da Pedra. Hai que razonar. Vale. Entrabas ali de Moneros á dereita do mercado, seguías e aí estaba. Pero Non se ve o río que iba paralelo, non? o río, mira, o río Iba paralelo. iba por fora da muralla, iba polo camiño de fora. Isto é da granxa dentro do interior. Eso sí que... A granxa do general. Este era o camiño que levaba a porta máis. Este é o camiño da granxa. Daquela, isto chegaba a Ponte da Pedra, todo cerrado, unha entrada e a salida tamén, ou a salida ou a entrada, estaba o portal. E aí había, depois, outro cerradiño dentro, e levaban a... Había 2 sementales, e levaban as vacas ali, E había galiñas, porque eu me lembro Sí, sí, de ir con meus pais por aí paseando, e me lembro que había o que era unha típica granxa con animales. Bueno, pero estaba adelantado os seus tempos. Sí, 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 cuidado, sí, sí. Había ingenieros, había xente cualificada, vamos. E aí, que vos vou dicir, naceu xente aí, Manolito, o que xogou ao fútbol, Luís, o irmán, Esther, xa naceron aí na granxa, houve xente que naceron aí na granxa, moi ben. E a granxa depois estaba pechada. Había que ter permiso para entrar ou salir a andar. Na miña época, vamos. E ao lado estaban os muiños, os da Triga e dos Reboredos, por dicir algo, no Saratoga o baile, en frente ao Cine Moneros, a baixada pos muiños. Daba o Saratoga e o Pirulí, unha tasca pequeniña o domingo facían callos, estaban cojonudos. Esta xe no Pirulí. Era da Triga e dos Reboredos os muiños. Cabaleiros, que hai caballeros, puxeron caballeros, non ten nada que ver, pero bueno. Depois tiñas Monelos, tiñas o mercado, que hubo de todo. Non é o mercado que nós xa coñecimos, nós, de peixe, ou de carnes, ou tal. Era o mercado que les vendían animales tamén, o sea. Depois entramos en Eirís. Eirís foi país de fresas. Dicían que non había fresas en Europa como as de Eirís, que vendían as fresas, que hai algunha foto, a ver se teño algunha foto para pasarvos, que teño. E van con paxe na cabeza e levan así piramidal, colocadiñas todas, a vender. Tamén comían algo das fresas. Eirís. Oza era un concello rural, afogado economicamente e con moi pouca capacidade recadatoria, mentres na Coruña había moita actividade industrial e financiera. Nun primeiro intre, falouse de anexionar só a parroquia de Santa María de Oza, pero finalmente, no ano 1912, formalízase a anexión de todo o concello de Oza ao da Coruña. A anexión é a partir do ano 1912, un momento en que do romanticismo pásase a unha etapa de modernismo, de búsquedas. Hai unha expansión urbanística importante motivada precisamente por Porto, as relacións marítimas cos países do outro mundo, ir e vir, e esa expansión afecta enormemente o que era o vello concello de Santa María de Oza, que acollía pois o que é San Pedro de Visma, ao mesmo tempo Elviña, San Roque e as Xubias, non? E aí é onde se empeza xa naqueles momentos a anchar a cidade da Coruña dentro de unha óptica non demasiado humanista. Dende o mar de Visma ao de Oza, quedan moi poucos espazos naturais que aínda conserven algo do seu encanto.
A perda dese concello rural e mariñeiro supuxo tamén a perda de moitos enclaves naturais. A transformación do rural ao urbano trouxo consigo unha política ambiental totalmente errónea. O Concello da Coruña sempre foi un concello moito máis urbano, o Concello de Oza era un concello moi rural, sigue mantendo esa ruralidade na súa maior parte integrada dentro do Concello da Coruña. E dende o punto de vista medioambiental, pois é significativo que o Concello de Oza tuvera dúas saídas ao mar, non? Isto hai que deixalo moi claro porque por un lado tiñamos a parte da Ría do Burgo e por outra parte estaba a zona do Portiño, Bens, do Monte de San Pedro, San Roque, que eran zonas pois moi importantes en canto á diversidade natural, en canto á diversidade costeira e en canto á diversidade productiva, que hai que dicirlo, todo o que era a produción e a xeración de riqueza dende o punto de vista natural, non? É o que nos costou, dicir, perdimos pesca, perdimos industria, e o único que nos deu o Concello da Coruña a esta zona, o que lle deu, foi contaminación e deixadez. E a prueba temos no propio barrio, aquí das Subias, é un barrio deixado da man do Concello da Coruña. Non se preocupa de manter, ainda que sea solo de forma turística. Xa non lle pedimos que houvese potenciado un pouco o porto, de facerlle un espigón, de facerlle... Non, hombre, pero por lo menos conserva de forma turística para que poda ter salido o barrio e o barrio poda sobrevivir, nin es. A forte presión demográfica, unha política urbanística nefasta, asentamentos industriais que arrasaron territorios sen ter en conta o seu alto valor ecolóxico e natural ou o uso do solo como vertedoiro. Foron prácticas que causaron moito dano. Pero lle deixaron todo, aí foi... Aí deixan a todo o mundo que teña pasta. Bueno, temos que partir da base xa da refinería. É dicir, temos que partir da base de onde ven. É dicir, a refinería, por as leyes que había daquela, ainda que nós éramos un estado franquista, digamos, como é a realidade, pero as leyes que había daquela non permitían que se podera montar ninguna ciudade, ninguna refinería, nunha ciudade superior a 50.000 habitantes a menos de 15 kilómetros. E aquí se montou na propia cidade a refinería. É dicir, temos que partir desa base, desa realidade. Entonces, o que está dicindo aí, bueno, aquí os pelotazos e nos o puntal, que deberon de deixar a praia toda, poñer unha aumentada para a cidade da Coruña, adivinha ben, e puxeron aí 4 tallares. Aí, por favor. Hai que destacar tamén que das aberracións grandes que se fixeron, importantísimas, e que perdeu o Concello de Oza e, por suposto, o Concello da Coruña, foi a inexplicable actuación que se fixo sobre o río de Monelos, con esa política completamente fora do sentido común, como foi o seu soterramento e o seu entubamento, que desperdiciou a oportunidade de poder darlle á cidade da Coruña un paseo fluvial importante, un paseo de esparcimento, algo pois que si no seu momento significou unha desmesurada trascendencia e importancia no que foi o desenrolo urbanístico da cidade, non cabe dúbida que marcou tamén a perda dun importante espazo sostible para o esparcimento da cidadanía. Se nos pasamos a parte de Oza, temos que falar do lamentável estado da Ría do Burgo. Hai anos, esta ría queraba miles de postos de traballo relacionados coa pesca e o marisqueo. O seu constante deterioro levouna a unha situación límite, onde as administracións miran para outro lado ao non asumir a responsabilidade que lles corresponde. Componentes dos lodos se estabilizan, pero aí hai componentes que non desaparecen nunca nin desaparecerán e siguen sendo perigosos no momento en que poda haber calquer filtración ou movimento de terras, que son os metales pesados. Os metales pesados como mercurio, plomo, etc. son altamente contaminantes e non desaparecen nunca, porque teñen unha vida química de millóns de anos. E esos siguen aí. Falo porque na Ría do Burgo, na Ría do Burgo,
Por eso falo, Marta. Sí. Sabes que nestes temas estou un pouco metido. Sí. Na Ría do Burgo pasa o mesmo, claro. A nivel de arriba, os lodos se quitan e tal, non pasaría nada. O problema da Ría do Burgo é o que hai debaixo dos lodos. Non, é que eso concretamente tamén Que veñen a era aparecer debaixo. metales pesados que viñan da Cross e de todo isto. Eso nunca desaparece, Entonces- Ten unha vida química de millóns de anos. Entonces aí Está contaminado todo. Aí está o Pero problema. para esos poderosos dicen que non, se puede comer as almejas, se puede comer... En avanza desa, pero como está é todo unha escollera que contaminado. está mal, Coito. non podemos desbotar, porque o mar o demostra continuamente, que nas escolleras do mar o mar vai filtrando. Tardo ou temprano pode durar 50, 100, 70 ou 30, pero o mar ao final termina filtrando. E que se hai unha filtración, nos podemos encontrar con ese problema. Por eso, as aguas colindantes a esa escollera teñen que ter un control, vense cada 6 meses, cada ano, da contaminación que hai alrededor desa escollera. Non creo que... Mira, Non fan nada. No que foi a Praia das Canas, é preciso falar dos terreos ocupados por Repsol, destruindo un areal e un castelo, transformando un espazo natural para un uso industrial que xerou grandes beneficios para os seus propietarios e graves problemas de saúde para toda a veciñanza. E que trouxo a maiores un empobrecemento importante e unha perda de calidade de vida para toda a veciñanza desta zona, sobre todo no momento en que se empezan a facer as descargas de granéis, tanto de carbón como de cereal, que nos últimos 20-30 anos veñen perxudicando gravemente a saúde e o medio ambiente na zona da Gaiteira aos Castros. Na zona do Portiño é significativo, na zona do Portiño Bense é significativo que se non houve un impacto urbanístico importante foi un pouco porque se considerou aquela zona como a parte de atrás da cidade da Coruña e ao instalarse na área xeográfica, ao instalarse o vertedoiro de Bens, pois significou que para ali o vertedoiro de Bens e a refinería, que non cabe dúbida que está ali ao lado, que significou que non tuvera un desenrolo urbanístico tan importante, pero que sí tivo unha gran pegada medioambiental. Durante moito tempo estivemos ignorando o gran valor que ten o noso patrimonio arquitectónico, derrubando construccións moi importantes, noutra época, deixando que se fosen deteriorando outras e esquecendo toda esa arquitectura rural que nos foi marcando como pobo. Facer reconto de todo o que perdemos sae fora da nosa capacidade como colectivo veciñal, pero sí queremos lembrar algúns exemplos para non repetir erros do pasado. Toda a arquitectura rural, porque este é un concello eminentemente rural. Entonces aí había edificios, desde edificios industriais, desde edificios granxas, moitas granxas que eran os que servían de produtos agrícolas á cidade da Coruña, muiños había un feixe de muiños de auga, muiños de vento incluso, na zona do Ventorrillo, me parece que lle chamaban. Na zona do Ventorrillo aí había algún muiño eso, que era na zona da Agra do Orzán, que pertenecía a Oza. Había toda unha serie de cousas etnográficos que sí que se podían aproveitar e podían dar lugar, por exemplo, para incorporalos dentro de parques ou dentro de zonas de espacios públicos. Podría ser un bon motivo precisamente recuperar esas zonas etnográficas. Sempre hai un debate histórico en todas as sociedades entre que o progreso, o avance industrial e urbano e a conservación da historia, e dos referentes da historia, que son o patrimonio en concreto de pedras, non? Entón, sempre hai, digamos, un enfrentamento e un debate, non? E sempre hai moitas formas de resolverlo. Hai en outros países onde se resolveu conservando por aí fora, ese patrimonio. Eu penso que en este país nunca houve unha idea de conservación de patrimonio por unha circunstancia que este país chegou tarde ao concepto de industrialización e, polo tanto, se quiso facer a industrialización e a urbanización das cidades dunha forma moi acelerada, non? Entón, arrumbamos con todo o que hai e así parece que xa somos europeos porque temos grandes cidades e temos grandes industrias, non? E
aspecto, esta ansia un pouco deshumanizada e desbordada, vai en contra de todo canto significa humanismo, non? O que é a historia, o que é a arqueoloxía, o que é o patrimonio cultural. E esta zona, por ter un orixe tan antigo, o Castro de Viña, por exemplo, os castros que pudo haber no Castrillón, ou incluso no Castro, que por eso se chama a zona da igrexa de Santa María, ao redor das cales había pois pequenos núcleos xenuinamente mariñeiros, con ese colorido desas casas, alternando con grandes predios, ou sea, grandes fincas, que ao mesmo tempo din as crónicas do cardenal Jerónimo del Hoyo do 1700 e poucos, que eran moi destacables, e donde pasaban o solaz pois gobernadores, xentes do clero, a xente ben da Coruña, que ao mesmo tempo pois tiñan grandes industrias en esta zona, non? Industrias de carácter vinculados ao ferro, á fundición, logo fábricas incluso de cervexa ou de outros elementos, non? Que eran importantes naquele momento, que contribuíron pois o gran aumento demográfico e económico da Coruña en contra dese patrimonio cultural que era importante e do que xa nin queda memoria, a non ser en bellas pinturas ou nas fotografías. Antes dos anos 60, a restauración das cidades ou restauración de edificios e tal non se facía dunha maneira sistemática. Mirábase sempre para o futuro, non? Pero non se miraba para o pasado. A partir dos anos 60 empezanse a compaxinar esas dúas políticas, non? O sea que, varios arquitectos urbanistas empezaron a pensar de que unha cidade, para que teña un bon futuro, ten que estar basado teñen que estar apoiado nun pasado que se recupera, non? Entón, a partir dos anos 60, cando se empezan a restaurar os cascos históricos, as zonas da cidade que se preservan, digamos, do crecemento do presente, se recuperan, se lle dá un carácter de espacios públicos, de espacios importantes, etc. Non? E entonces, aquí na Coruña, pois, quizá empezas a recuperar a historia da Coruña pois nos primeiros planes que se fixeron na época da democracia, e foi cando se fixou o primeiro PEPRI do casco histórico, e digamos que a política nese momento do Concello da Coruña foi, sobre todo, tratar de recuperar o centro da Coruña. O Castelo de San Diego, unha edificación defensiva do século XVII, que pechaba a entrada de naves ao porto cunha cadea que chegaba até o Castelo de San Antón. Foi derrubado na década dos 60. O Castelo de San Diego xa ven de antes, porque antes de derrumbar con el, aí hubo unha fábrica de salazós, hubo unha fábrica de conservas, unha fábrica de carburo, foi de todo menos castelo, non? Quen queira ver como era o castelo antes, por certo, antes de... porque creo que todos o conocemos desfeito, quen queira ver como era o castelo antes, no Museo Militar hai unha maqueta moi bonita, grande, ten o tamaño desta mesa, do que era o castelo antes, ca batería, en fin, todo, moi bonita. No propio barrio dos Castros hai unha mostra de edificacións modernistas que están caendo, polo desleixo dos propietarios e das administracións, que miran para outro lado. Eu quería facer fincapé sobre todo a cousa que sí pudo haber sido recuperable e non foi, pois, precisamente polo desenrolo urbano, que é a avenida de General Sanjurjo e as casas que había dos industriais coruñeses, que eran casas de lecer, que habían feito, no que era o antigo Concello de Oza, non? E, en concreto, por exemplo, a Casa de Chas, que todos vos acordades dela, a Delón, o Chale de Delón, que eran casas modernistas, que iso en ningún país do mundo se lles permitiría botar de abaixo, e, en concreto, unhas cousas xa de agora, a casa esta que está ao lado de esta casa modernista de General Sanjurjo 166, que é unha casa modernista, que está catalogada, que o Concello ha declarado en ruína, que ten moitas posibilidades de botarse abaixo. Isto a Asociación de Veciños leva igual 5 ou 6 anos reivindicando que se amañe, que se tomen medidas,
E, bueno, como as leis deste país son como son, pois non se fai nada. O Concello lle obriga ao dono a arreglar, o dono recurre, o Concello lle mete unha multa de 500 euros, o dono non paga a multa, recorre a multa, paga a multa, o Concello lle volve, e total, que levamos 5 ou 6 anos con unha dinámica de te meto unha multa, tú me la recurres, e esa casa, que o que suelen facer os constructores, os promotores, especuladores, é deixar que polo propio peso vayas abaixo, e nadie fai nada. O propio faro de Oza mantén un estado de conservación lamentável, unha edificación que podería ser usada como aula do mar para manter viva a cultura mariñeira tan presente no que foi o Concello de Oza. Situación semellante a que padece a Capela de Oza, que se vai deteriorando ano tras ano. Hai que pensar como pode funcionar eso, porque tú se restauras un elemento e non lle das un uso que lle dé unha certa viabilidade, que estás tirando os cartos, como quen dice. O faro este de Oza, se se restaura hai que pensar darlle uso, porque se é solamente pintalo, non se para moito máis. Que ao redor dela hai que ir creando outros elementos que poidan ter un uso social importante. Se queremos conservar a nosa historia, teremos que facer un esforzo por manter e recuperar todo o patrimonio que poidamos. Moito é o que se perdeu, e por iso mesmo é preciso facer as cousas de xeito diferente, dándolle valor a todo o noso patrimonio, as edificacións singulares e tamén a aquelas que nos indicaban como foi este concello. Velaí o enclave mariñeiro das Xubias, un pequeno exemplo do que hoxe podemos recuperar e poñer en valor. O censo realizado polo Marqués de la Ensenada, arredor do ano 1750, describe un concello de Oza labrego e mariñeiro, situación que se mantivo até o século XX, pero que foi radicalmente mudada despois da anexión a Coruña. Ben, como elementos a sumar, pensar que o Castro de Elviña non somente é un hábitat castrexo reducido a unha parte alta deste monte, non? Que estaba antigamente no concello de Oza. O Castro que daba vida era indudablemente a parte baixa, por onde pasaba un pequeno regueiro que empantanaba aquela zona. Este pantano servía para os xuncos, cos cales se facían cestas, era unha especie de piscifactoría, que se anguías, que se aves, etc. Hoxe, aí é campus universitario, con peligros de que no futuro, xa ten pasado, cando chova moi seguido e a poce auga, pode traer riscos. Isto foi todo polo afán desbordado de unha urbanización pouco sentida, pouco humanista, perdéndose vellas construcións, incluso os vellos camiños con aquelas enrodeiras, e afectando enormemente os monumentos. O caso da iglesia de San Vicente de Elviña, rodeado de cartelós o estilo Vegas. Había todo tipo de cultivos, dende cereais a hortalizas, praderías e viñas. Non é casual que unha das parroquias sexa nomeada como San Cristóbo das Viñas. É obrigado falar da Granxa Agrícola Experimental, un proxecto moi novidoso na súa época e que trataba de aportar ciencia e tecnoloxía a uns cultivos agrarios que mantiñan o seu carácter tradicional. Porque en Santa María de Oza, no Concello de Oza, en 1890 algo, 98, fixose un periódico que chamase A Montaña, que era raro que se fixera, a prensa en Galicia houve unha época, en esa época, que se desenrolou moito nos pueblos grandes, como Ribadeo, Mondoñedo, Tui, unha prensa local, frente á prensa das cidades. Pero era raro que nunha parroquia pequena, como era Santa María de Oza, si hubo un periódico propio da parroquia, que o periódico chamase La Montaña, que está na Asociación de Veciños OCD con todos os números.
se o queres algún día hai un que che Mira, faga unha copia. E a montaña é un periódico que defende o rural, porque lle dá unha importancia rural moi grande dentro da parroquia de Santa María de Oza, que é do que máis toca, a parroquia da parroquia de Santa María de Oza dentro do concello, é a que máis toca, non? E lle dá unha importancia moi grande ao rural e defende moito o rural. De feito, un dos números das propostas é crear unha escola de capacitación agrícola que chegouse a empezar a facer e que despois rematou sendo o que é a granja agrícola. Digamos, todos eses edificios que son os edificios máis humildes, pero que teñen que ver co pasado agrícola, industrial do que foi o antigo concello de Oza. E aí, nese sentido, pois hai a granxa agrícola, que era unha das que aínda se conservan algúns restos, o que pasa que moi deteriorados, porque pois foi convertido na fábrica de Leima e actualmente me parece que está convertido no centro financiero da Coruña. É unha pena, seguramente ahora será un edificio que non teña marcha atrás, porque xa está completamente cambiado. Xa sería difícil saber como era a cousa esta primitiva, non? E tamén houve outras granxas que foron desaparecendo, que eran granxas privadas. Por exemplo, falábamos do que chamaban a granxa de Lón, que era unha granxa agrícola bastante importante, que tiña un montón de vacas, polo visto, que incluso creo que exportaban leite e vacas polo Porto, que estaba na avenida General Sanjurjo, e foi realmente un tema importante, pero bueno, está completamente desaparecido, non tiraron, e no seu canto fixeron uns bloques de edificio. Outro tanto podemos dicir dunha Oza mariñeira, con centos de embarcacións adicadas á pesca artesanal e ao marisqueo. Até había bateas de mexillóns, nas leiras marítimas que logo ocupou a empresa Rexol. Porque San Bredo de Visma sempre se dixo que eran os mariñeiros da Coruña, sobre todo os mariñeiros máis profesionales, porque se dicía que eran os millores palangreiros que había da zona, pola súa tradición de conservar o litoral, e lógicamente eles tiñan o seu porto, que era o Portiño. Que había dúas zonas de amarre, para dicir o que é o concello de Oza, había dúas zonas de amarre naquel mar de Visma, porque non olvidemos que nós tamén, a dicir, o concello tiña outro porto que eran as Subias. As Subias era o porto tamén, pero agora estamos falando da zona de Visma, e ali tiñan o Portiño, e se usaba a parte, onde hoxe en día se encontran as esclavas, ali, naquela playa, onde está o Playa Club, ali, aquela zona, usaban os mariñeiros de Visma para varar as súas embarcacións menores, como bucetas e todo eso, era o puerto que tiñan naquela playa. E daí partían para salir a pescar pola toda aquela zona. Desaparecen fontes, casas labregas, espazos de lecer. Desaparecen as festas e celebracións. Esmorece a cultura galega. Tense feito un esforzo por recuperar pezas musicais recollidas nas parroquias do concello de Oza. Grazas ao esforzo de persoas que se moven porque a nosa cultura non se perda. Salía da miña casa, de Monelos para arriba, e xa miraba para o ceo onde botaban os foguetes, porque non sabían onde estaban tocando pola mañán. E xa eran as 10 da mañán, xa iba con eles. Miraba para o ceo e dice, están en Terra Nova, son aí de abaixo os foguetes. E xa ibas controlando. E sigues toda hasta a procesión en Santa María de Oza. Foi unha infancia agradable en ese tema. Depois, no Liceo de Monelos, viñan do Casino da Coruña a bailar un sábado, se levaban ben todas as asociacións, se levaban todos ben, e viñan un sábado, por exemplo, a bailar, botaban 12 foguetes. E viñan os señoritos da Coruña porque non tiñan pista. No Leirón non tiñan a pista do Liceo de Monelos. O Liceo de Monelos, culturalmente, Oza foi moi importante. Se miramos o Liceo, se miramos verbenas en cada barrio, cada vez, cada época, se miramos, tiña unha biblioteca no Liceo de Monelos que non creo que houbera na Coruña outra como ela. E meu avó tocaba a diatónica, a acordeón, esa de Botós. Meu avó, falamos dos anos 1910, 1915, meu avó.
E pois estaba o pai de Sara, Santa Cristina Casa Sara, que eu conocín a Sara, falo, Sara, a que montou un negocio, un restaurante, que foi un restaurante de marisco moito. E o pai de Sara era de Santa Cruz, tocaba acordeón tamén. E o da toquera das xubias, a tasca que temos a única que hai, o dai tamén tocaba acordeón, e iban a pescar xuntos, e tocaban as acordeóns aquelas de botón, de madeira, e tónica. Os veciños e veciñas do barrio queremos un futuro digno, un futuro onde a mellora da calidade de vida sexa un obxectivo a ter sempre presente. Queremos un barrio pensado para as persoas, planificado para poder traballar, estudar, pasear ou mercar nel, percorrendo os lugares que deixaron pegada na nosa historia. Unha das actuacións pendentes por parte da Administración en canto á recuperación do que era o contido rural, natural, paisaxístico do Concello de Oza, e que esa gran actuación viría reforzada pola regeneración de todo o que é o entorno do que poidan ser as instalacións industriais que co desenrolo propio da cidade pois van a quedar un pouco para a cidadanía, como pode ser as actuais instalacións da planta de Repsol no Muelle de San Diego, que no momento en que o Porto Exterior de Arteixo asuma esas funcións, pois é un área importante para ter en conta de cara a recuperar natureza, en canto a recuperar espacio verde, en canto a recuperar calidade de vida para a veciñanza. Hai unha cuestión importante, que hai unha cidade sanitaria, hai varios centros sanitarios moi acumulados, e os centros sanitarios pois precisan de áreas verdes. Ao mesmo tempo estamos nunha cultura dos vehículos, do automóvil, e isto presupón racionalizar, non? Esta crisis que nos leva a pensar con máis calma as cousas seguramente reformulará moitos destos aspectos, pero hasta agora estaban en proxecto grandes torres e grandes áreas. Entón, creo que especialmente a zona máis primitiva de Santa María de Oza, que era precisamente a zona das xubias, incluso esa parte elevada, detrás do hospital universitario, merece replantexamentos de acceso a estos espacios que ao mesmo tempo chaman de ida e volta a cantidade de xente durante todo un día. Creo que se debían crear focos de socialización, vai? Eu creo que debía ser aí o mellor aproveitar que xa existe unha iglesia, que existe un espacio máis ou menos colectivo para implementar ou construir ou crear outros edificios que tamén foran de carácter público, non? Entón, crear, digamos, centros de parroquias, non? Centros medio sociales. É verdade que neste momento o Concello da Coruña non está facendo este tipo de cousas. O Concello da Coruña está levando o tema dos edificios públicos dunha maneira completamente anacrónica. Construyese onde hai terreos baratos, onde hai terreos que foron cedidos, pero non se ten en conta que estes edificios públicos estiñan ben situados. O sea, que mellor sería, se pensamos no tema da restauración, que recuperar, por exemplo, o antigo Concello de Oza e que fora a sede da Asociación de Veciños, por exemplo. A capela esta de Oza, que parece ser que foi a primitiva igrexa parroquial de Oza, esta que está aquí ao pé do sanatorio de Oza, pensando no futuro, o edificio ese podíase primeiro recuperar a súa propiedade, porque neste momento creo que é propiedade do hospital.
E o hospital, polo que eu sei, que falei con os arquitectos non o queren para nada. Non saben que facer con ele, e máis, non saben que facer con ele. Estarían, eu creo que encantados de poder cederlo a alguén. Alguén que se ten que preocupar, por suposto, da súa conservación e poñerlle algo máis, porque o tema é que hai que poñer algo máis, ou hai que dar vida. Non se trata agora de recuperarlo no seu uso religioso, por suposto. Podía ser un centro social. Non nos vai quedar outra que seguir dando a batalla por cuestións que levamos moitos anos reivindicando. Loitando contra o carbón que envelena o barrio, contra as descargas de granéis sólidos que afectan gravemente a saúde das persoas con dificultades respiratorias. Loitando pola rexeneración da ría do Burgo. Este barrio está feito a dar a cara, a sair á rúa para defender o seu futuro. Como toda a costa, todo o que chama liña de mar, do Concello, se foi privatizando pouco a pouco, non? Desde a fábrica de tabacos, que era un espacio público, se fixo a fábrica de tabacos, como se instalou a refinería, que é unha finca, unha industria privada, como se instalaron os varadoiros de chasis da cooperativa de armadores de buques, que era un espacio privado, como se instalou a Mariña Seca que hai agora e o Club Puntal, que é un espacio privado, son asociacións privadas de uso privado, sobre unha liña de costa, como aí ven a playa de Oza, que se conseguiu gracias ao traballo da asociación de veciños porque non a querían poñer, e resulta que a continuación hai un espacio que son os antigos varadoiros de... como le chaman de Baliña, e que se non se remedia tamén se van privatizar, porque Baliñas xa tiña un proxecto... fábrica de colonias. Baliñas tiña un proxecto de facer os edificios que van construir aí sobre a liña de mar. Entón, yo botaron abaixo, pero se non se remedia, van a acercar os edificios o máis posible ao mar ou seguir ocupando un espacio público. Que desde unha esquina a outra, os espacios públicos deste lado e que se están privatizando totalmente e quitándolle a capacidade de usos cidadáns. A cofradía de pescadores, a través dos seus mariscadores, están intentando, levan unha serie de anos, xa desde que vimos que a ría se perdía a produción marisqueira, empezamos a intentar por todos os medios, fose no Estado español, fose na Xunta de Galicia, pero claro, nos encontramos con a deixa pero tuvemos que recurrir a Europa e ora temos unha posibilidad que Europa parece ser que entendeu o problema, Europa entende o problema, porque entende que é unha misión de todos os estados e as comarcas o manter a naturaleza das rías e os ríos. Non poden ser usados como cloacas e contaminados sin ter un coste, posto que hubo uns diñeiros destinados de Europa para a recuperación destas, de rías e ríos, e nos encontramos que o diñeiro se gastou e a ría do Burgo non se recuperou. E aí é onde Europa vai a pedir explicacións. E non olvidemos que xa o Estado español, por culpa desta ría, foi sancionada e ainda está pendiente de cumprir outra sanción que ten que cumplir uns plazos de recuperación, cousa que creo que non vai a poder cumprir porque a ría sigue igual. Dende a Asociación Veciñal Oza Gaiteira Os Castros, seguimos o carón dos veciños e veciñas nesas loitas. Seguiremos traballando colectivamente, man con man. Queremos que este proxecto sexa unha homenaxe a todas as persoas que loitaron polo barrio, polos nosos dereitos, pola democracia, por un futuro mellor, máis xusto e solidario. Que a súa semente prenda en todos e todas nós. Saúde, terra e mar. Seus brazos o vento, nin
nas veas, eu nacín para mariñar, quen tente porme cadeas a me primeiro matar. Vale máis ser libre un día no confín do bravo mar, do que vivir toda a vida preso, escravo e acalado.